Ola, moi boas. Hoxe quería facer un vídeo diferente. Non adoito tirar moito destas análisis roleiras, pero teño ganas de reflexionar e de trasladarvos as miñas reflexións. Probablemente algunhas delas non concordedes, pero creo que é bo que falalo e, bueno, pues a mí apetéceme e se, bueno, se non vos gusta, tedes por aí no navegador opción a banda dereita, seguramente vos habrán suseridos uns vídeos moi chulos que son máis acaídos a o voso gusto. En todo caso, este non é un vídeo con afán de polemizar, sino máis ben de conversar. Así que, bueno, si queredes continuar comigo e non estás de acordo con algunha das apreciacións que eu faga, estaré encantado de que o contrastemos nos comentarios. E en que consiste esta análisis roleira que vos quero propoñer hoxe? Pois basicamente a analizar un pouco o estado actual das principais editoriais. Vou falar da que considero as 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, máis ou menos, 6 ou 7, iremos vendo pouco a pouco. As principais editoriais que publican rol en España, en castelán. E eu penso que a principal, a referencia que todos temos en mente para falar en primeira instancia é Non Solo Rol. Unha editorial que cando eu comecei a xogar o rol hai moitos anos, pois non existía, e todas aquelas editoriais que existían en aquel momento foron desaparecendo e sendo sustituídas por outras. E Non Solo Rol, na última etapa na que eu estaba xogando, deixei de xogar durante un tempo por diferentes circunstancias da miña vida, de mudanza a outros sitios, pérdida de contacto cos amigos, madureces similares. Non Solo Rol empezaba a ser unha pequena editorial que publicaba algúns libros ou algúns manuais fora do clásico, non? Cando eu volvín, Non Solo Rol era a editorial de referencia. Publicaba prácticamente todo reseñable e ademais tiña a zona de ser a editorial, non sei se dicir pioneira, pero bueno, que levaba por bandeira a cuestión da xestión dos PDFs, non? A política de ti mercas o PDF, pero cando merques o manual te desconto o PDF, algo moi interesante, por lo menos me parece moi interesante no senso de que ti podes descargar un PDF, mercarlles un PDF, comprobar se o xogo te gusta, incluso xogalo, e chegado o momento de decidir mercar o manual, pois ese pago que fiches inicial descontarcho. Xa non era que o mercaro físico tuveras o PDF con un código, que tamén, que xa era algo que outras editoriais ni siquiera practicaban, sino que había esa posibilidade de adquirir o PDF previamente. Na súa web tedes un amplio catálogo, tamén cabe reseñar que absorbeu con barba unha editorial indie. Eu penso que a primeira editorial indie, poderíamos decir, no senso do concepto actual, no? de editorial indie. Tuvo un catálogo bastante extenso con publicacións moi reseñables. Cal é a situación actual de Non Solo Rol? Vou obviar calqueras polémicas en torno a esta editorial con calquera outra, salvo algunha pequena pezada si xurde, pero non estou neste vídeo para polemizar, sino para analizar a situación. Non Solo Rol descatalogou moitísimos títulos a través de liquidacións, sabes que na lei do libro os descontos están moi limitados, basicamente só se pode un 5%, salvo determinadas circunstancias especiales, tipo Black Friday ou algo así, e salvo que fagas liquidacións.
lembramos os famosos estas perforacións que se fixeran nos libros de la factoría de ideas, ¿no? Para poder vendelos como defectuosos. Pois neste caso, o noso rol fixo unha política bastante agresiva no seu día de descontos en PDFs. Entendo que hai como un vacío legal porque os PDFs en sí mesmo non son libros, entonces se pode facer a mellor unha política, se podría discutir, pero bueno, eu, como vos digo, si fas unha política de descontos importante en PDFs para que ti accedas a eses manuais e ao final acabas mercando o libro sin ningún desconto, porque claro, básicamente se un PDF te vale 10 euros e o manual 50, pero pagaches 5 e ao final acabas pagando 50, ese desconto desaparece. Por lo tanto, non hai unha política contraria á lei en canto a descontos, non? Entonces, por exemplo, hai máis dun manual de Non Solo Rol que teño en físico porque accedín ao PDF previamente mercándoos a eles. Ya sabemos que despois hai o mercado, o tema de piratería e tal, pero vou enfocar no que actuar coa política que ofrece cada editorial, non? Como vos decía, actualmente fixe unha liquidación. Hubo líneas que efectivamente non triunfaron, non tiveron un asentamento e pois acabaron liquidándoas. Eu merquei algún desas liquidacións por mero coleccionismo, pois como pode ser, por exemplo, Infinity, que me gusta moito o sistema 2D20, quero telo todo e con unha oferta, un desconto moi interesante, pois sacou. Cal é a situación actual de Non Solo Rol? E o que o vexo é que están moi volcados con Mundo de Tinieblas e con algúns títulos a maiores. Sorpréndeme moito, por exemplo, a adquisición de Dolmenwood. É verdade que teño unha liña de quinta edición que quixeron reforzar con unha proposta que a mí me pareceu moi interesante, que era el Resurgir del Dragón. Era unha quinta edición propia, con un mundo propio que desenvolveron coa política de xogo organizado, con publicación de aventuras gratuitas e publicación de aventuras de campaña, ¿no? Pues pagabas unha cuota, pues 50 euros, e tiñas 5 publicacións ao longo do ano, que na súa web, pois a través dun cuestionario, iba dando de forma, moldeando o mundo co resultado das partidas da comunidade, ¿no? E me pareceu algo moi interesante porque tiña un mundo que a mí me gustaba moito. Hai quen podía criticar que a mellor era un mundo forro, ¿no? Lógicamente estou falando de un mundo en quinta edición, ¿no? Con SRD de quinta edición. E a mí me parecía que estaba moi interesante. Aparte era publicar todas as reglas de quinta edición nun só manual. Non había de mal do xogador, do director e de monstruos, sino que estaba todo conxunto. E despois se publicaban, aparte destas aventuras de xogo organizado, se publicaban un manual, creo que era o ano, de ambientación. Supoño que non acabou tendo éxito necesario para poder mantener toda esta infraestructura. Tamén é certo que pillou no medio da pandemia. Eu, por exemplo, estaba dirixindo en mesa el Resurgir del Dragón e a pandemia nos tronzou esa posibilidade e nos fixo sair da dinámica do xogo organizado e pois nos fastidiou. E supoño que iso foi unha das cuestións. Tamén hai cuestiones internas de discrepancias, ¿no? Entre esos diferentes creadores orixinais e tal. Isto partiu tamén de Colectivo 9 e, bueno, pues houve alguna pequena discrepancia aí sobre as líneas e, bueno, pues ao final deron finiquitado. Que fixo Non Solo Rol por dedicarse a publicar outros títulos de quinta edición. Dolmenwood non é quinta edición, é OSR, pero bueno, entendo que é unha liña para mantener unhas publicacións de fantasía. Tamén ten Tales of the Valiant, ¿no? Creo que está. Vamos a ver o non. Estou trabucando. Vamos a ver a sección de desarrollo para ver un pouco por onde van.
Como ves, hai bastante... Sí, Tales of the Valen, efectivamente, esta é unha licencia que está nas súas mans. La Guacamole sí, para Vampiro, Paranoia, unha franquicia que é moi nostálxica, non? Eu penso, non o sei, igual son demasiado susceptivo con isto. No meu grupo clásico, os 90, non xogamos Paranoia, pero penso que unha proposta que era moi dos 90, non? Entón, bueno, pues non sei que grado de éxito era, pero bueno, vedes que está un 30% de corrección e que se pode publicar este ano. Unha das cuestións que se achaca agora tamén ao Solo Role que ten moitísimo proxecto iniciado con bastantes preventas en web e que levan retraso. Hombre Lobo Apocalipsis tiña que estar publicado en 2024, xa está en impresión, non sei se chegaría, a mellor igual sí que xa chegou, Conspiraciones Cainitas, Cthulhu Hack, que tamén Cthulhu Hack para unha proposta sinxela viña un golpetazo económico con extras tremendo, que se supone que se vai a publicar ao longo deste ano. Cultos de Ose de Sangre, Yihad de Beckett, e chegamos ao mecenazgo a preventa que o petou, que foi Amor de Outro Mundo, a través do mundo creado por a streamer Rea, que xa está revesendo bastante, dando bastante picazón na comunidade, porque se supone que tiña que estar publicado o ano pasado. Estamos a abril de 2025 e polo que sinalan aquí están en ilustración. Leva bastante retraso e foi un mecenazgo de maior éxito da historia do rol hispano. Traspasou calquera fronteira. Non é comparable con absolutamente nada. É verdad que é un caso moi especial, porque está asociado a unha streamer de bastante éxito, e penso que hoxe en día non, sí, está, antes tamén, é a única canle de rol de emisión de partidas en directo con un número aceptable e interesante de espectadores recurrentemente. Eu teño visto algunha sesión de Rea e, bueno, pues non é o tipo de rol que a mí me pode interesar, pero hai que constatar que é un éxito e ten o seu público e o mantén aí. Gústame moito un concepto que teñen que non o teño visto replicado. Repliquei unha vez en unha partida con Harto en nunhas xornadas solidarias, que é o feito de estar streameando cada xogador con un overlay propio no que ti podes ir cambiando e ir vendo a cada xogador, non só a quen dirixe e que emite. Me parece que é interesante, e está claro que Rea é unha streamer de éxito e non me cabe dúbida que cando se publique este manual tendrá moito éxito entre a comunidade, pero tamén creo que moitos deses manuales son de puro coleccionismo e non verán mesa. Veremos que se lo deixa na comunidade cando se xa publicado, pero é verdade que está xerando ese malestar de moitos cartos depositados nunha preventa que non dá saído, que leva retraso. Tamén é verdade que cando se publicou o mecenazgo non había nada feito prácticamente. Entonces, bueno, pues tocará agardar. Eu sempre digo nas preventas, nos mecenazgos, que o tempo non é o importante sempre cando ao longo dese tempo haxa cumprida información. Eu, como podes deducir, non entrei en ese mecenazgo e non sei que información se está dando, pero sí que teño a experiencia de xestión non solo rol con un mecenazgo que foi con Cult, e sí que hubo atraso, incluso hubo unha modificación de calidades, e a mí me parece que o trato que a información que se recibía de non solo rol o que se podía solicitar sempre foi o que eu solicitei, e eso sempre me deu garantías. Tamén vemos que temos Aquelarre, Maléfica Trinitas, outra das franquicias importantes de non solo rol, que é unha nova edición de Aquelarre despois de descatalogar o anterior. Apocalipsis Case xa está entregada
E sellos de sangre penso que tamén debedes. Non por reserva tu exemplar, non sei, decembro de 2024. Eu como Mundo de Tinieblas non é o meu, non estou certo de que este, pero vamos, supoño que sí que estará. Me extraña que a por eso que ponga reserva tu exemplar e aquí no, pero pode ser que non este actualizado tamén, Entonces, cal é o panorama? Vemos aquí o catálogo que hai de No Solo Rol. Vedes o que vos decía aquí da SRD de quinta edición. Tomo de Bestias, Cuentos del Viejo Margrave, El Gato y el Dragón, o sea, sacaron Iron Kiddons tamén, Neverland, o sea, fueron sacando, sustituindo a publicación de material propio de quinta edición para el Surgir Dragón con publicación, con traduccións, básicamente, vamos. E temos aquí tamén Tales of the Valiant, que tamén está sin entregar. Esa, descatalogado el Resurgir del Dragón. Cal é a situación actual de No Solo Rol? Eu case diría de calma tensa. Porque está facendo un reciclase da súa línea, sigue sacando pequeñas xollas coa influencia de Con Barba, pois a último Apocalypse Case, ¿no? Ou anteriormente Escoria e Vileza, ou un Force in the Dark que continúa cos que les publicaron inicialmente Blaze in the Dark e despois Bands of Blades, e xa sabedes que hai máis Force in the Dark publicados, pero bueno, estos tres publicaron eles, e Apocalipsis Case, pues que é un PBTA moi interesante, ou as pedaciñas sáficas, o sea, vamos, que hai títulos moi interesantes No Solo Rol. Dá a sensación de que No Solo Rol está moi volcado coas súas preventas, cos súas mecenazgos e coa línea de Mundo de Tinieblas, que parece ser que debe ser o máis rentable para a súa economía. É unha editorial con distribuidora propia e grande, que ten persoal e que precisa venta continua para poder mantener a súa infraestructura. Entonces, pois non é un xeito de xestionar unha editorial igual a outras que podemos falar máis adiante, non? Eu particularmente que manteña tantos mecenazgos con tantos cartos recaudados e aparte con atrasos, fai que manteña certa situación de debilidade respecto a relación que poda ter co aficionado que quere mercar. Pode estarte moi tentado a vou agardar a que o publiquen porque non me quero arriscar, porque ao final o beneficio tampouco é tan grande. Precisas dunha inversión bastante importante para poder entrar nun mecenazgo, non entras con 10 euros precisamente. O exemplo claro temos en Cthulhu Hack, que ao final tienes que por 100 euros porque tiña unha serie de complementos para algo que era moi básico. E eu penso que hasta que publiquen Amor de Outro Mundo a xente estará un poquinho recelosa de No Solo Rol, mas parece que ten unha vida longa con unha serie de franquicias bastante relevantes como Tales of the Valiant, por exemplo, Todo o Mundo de Tinieblas. Así que, bueno, No Solo Rol parece que va a seguir, e si esas líneas potentes lle permiten que despois podan publicar manuais indies que non sexan entre comillas ou directamente así tan rentables, pois me parece unha política bastante interesante para poder continuar. A seguinte editorial, que eu creo que por importancia que vos quería falar, é Age Entertainment, ahora Age Studio. É unha editorial que tiña as franquicias de verdade importantes no mundo do rol, que é Dungeons and Dragons e La Llamada de Cthulhu. Perdeu Dungeons and Dragons coa xogada de Hasbro de publicar eles directamente,
teñen unha serie de títulos que podemos ver por aquí. Vamos a ver si teño por aquí unha relación. Mira, Zombicide, que eu entreos na web para repasar un pouco o que tiñan e non sabía que estaba publicado o xogo de rol de Zombicide. Arkham Horror, La llamada de Cthulhu, que basicamente agora é a súa franquicia. Los mitos de Cthulhu, de Sandy Petersen, que é La llamada de Cthulhu, pero co sistema de quinta edición. A edición primigenia. Historias del bucle, que está moi... é un xogo moi interesante. Alien, Genesis, Midnight, ten aquí ves que ten algo para quinta edición, ¿no? La leyenda de los 5 anillos tamén ten o seu público bastante importante. Aventuras en Rokugan, Cthulhu Confidencial, ou a proposta de xogar a llamada para un one-one, director xogador. La caída del Delta Green, que chama atención porque pois Devir foi o que se fixo con Delta Green. Hellboy, RuneQuest tamén, ou outro título nostálxico que eu penso que xa igual está un pouco superado, non? Ou Non Armies, que é unha proposta de unha temática máis esotérica e diferente, que xoga co terror psicolóxico e tal, que ten un sistema complexo. Si queredes ver unha partida de Non Armies, temos en El Trastero unha partida que dirixiu Jan Cantor, e o sistema é un pouco, aunque a proposta a mí parece moi interesante, e finalmente manteñen Over the Edge, que reconocen os propios responsables de Edge, que é o título que deu pé ao seu propio nome da súa editorial. Pero con esa nostalgia, con esa vinculación afectiva que poden tener con este título, dame unha mágoa tremenda que non poda mantelo, porque hai material para publicar de Over the Edge. Hai unha outra edición, eles publicaron, xa non sei cantas hai, 4 ou 5 creo. Bueno, publicaron unha das edicións anteriores, hai unha nova e non se publicou, e hai material adicional e non se publicou. Para mí é unha temática de un terror será o nome diferente, máis que surrealista, el juego de rol de peligro surrealista, que pode dar pé a partidas tipo Expediente X ou un surrealismo vencellado a partidas de investigación. É un título que se publicou nos anos 90, pero que tiña unha mecánica moi narrativa, moi fora do seu tempo. Actualmente tería moita acollida, pero bueno, creo que é un título moi de nicho, de xente que lle guste moito as propostas alternativas, non, diferentes. E Edge, pois bueno, eu penso que a súa situación actual é un pouquiño de vencellarse máis a súa propia distribuidora, ¿no? A Asmodee, e o palo de perder de idea está sendo importante, e como vedes, grandes franquicias aínda a tempo que ten a llamada, bastante atraso e molestar na comunidade de llamada polas publicacións, e sobre todo porque agora ten un competidor directo neste sector. Antes era un monopólico. Si ti eras fan de Lovecraft e querías xogar partidas de rol de la llamada oficial, pois tiñas que mercarlles a Edge. Pero agora Shadowlands ten esa capacidade de producción propia, ¿no? Entonces teñen unha competencia directa aí. Aparte diso, Edge ten a política de non PDF, algo bastante anquilosado para a actualidade, e que, por exemplo, vamos a ver na seguinte editorial, que é Devir, que hai un certo reciclaxe, pero Edge sigue manténdose en que non, e para min é unha situación que me impide en algúns casos poder adquirir algúns títulos a maiores, porque para mí é imprescindible un PDF para poder traballar, para poder facer uso, incluso para ler rol.
Entonces, si non hai unha política de entregas de PDF, pues para mí, que están entrando un pouco por aí e tal, me parece que creo que incluso algún título que ahora xa empezan, creo que sí, pero vamos, que foron moi reticentes a entrar na política de PDF, cuando sabemos perfectamente que a cuestión, non quero retomarlo demasiado, pero ten que acabar saindo, non? Que a cuestión do pirateo, sabedes, os que vimos dos anos 90, que ao final pues, se escaneaban e se imprimían manuais sin necesidade de ter o PDF, e se crearon propios PDFs a través de fotocopias, non? Entón, ao final, por límites ao campo, pois non é unha boa opción, porque ao final estás perdendo a un sector que te pode mercar e que pode valorar esa opción. Pero bueno, non quero entrar moito máis en eso. Eche, eu creo que unha editorial moi alonsada ou moi pouco vencellada á comunidade a nivel de relación, e penso que está perdendo amplios cotas de mercado por elo. Quen está pola contra reforzándose é Devir, unha editorial potente a través da súa sección de xogos de mesa. É unha editorial coñecida no gran público dos xogos de mesa, pero que mantén a súa sección de rol moi viva, cunha política agora de PDFs a través de Drive-Thru RPG, pagándose aparte, eso sí. Pero bueno, eu, por exemplo, esta política a apoio, me parece correcta. Me parecería moito máis a política de entrega PDF, que ten non só rol, lógicamente, pero polo menos tes o PDF e podes acceder a él. Lamentablemente os fan moi pesados e tes que alixeralos ti despois con xestión no Acrobat. Entendo que o que fan é que o PDF de impresión é o que suben. Lógicamente non ten marcadores e cosas destas, pero bueno, algo polo menos sirve para poder traballar e ler en tablet e poder copiar e pegar textos para os VTTs e extraer algunhas imaxes para apoyar, para facer overlays ou para poder meter tamén os VTTs, e bueno, pues está moi ben. Ten moitos lanzamentos interesantes. Vamos a ver o catálogo. Alice ha desaparecido, un xogo impresionante. Altered Carbon, penso que non sei se estaba creo que estaba en descatalogación. Tienen Aventuras en la Tierra Media, que tamén está descatalogado, igual que Anillo Único, porque teñen xa Anillo Único segunda edición e el Señor dos Anillos. E ollo con esto, porque tiene un ritmo de publicación moi potente. Eu ainda non me deu tempo que material que me chegou para lelo todo e saber si manteñen unha calidade boa ou regular ou mala de traducción, porque Devir ten a zona que ten. Pero bueno, que polo menos, mira, acaban agora mesmo, aí que foi menos dun mes, publicaron Moria para la Anillo Único segunda edición, e 2 semanas despois estaba el Señor dos Anillos, e están o día coa publicación de Free League, o sea que moi ben. Tamén teñen Blade Runner, Broken Tales, que xa teñen aí unha serie de títulos máis indies. Critical é algo que é un título que a mí me parece interesante. Dragonbane tamén, unha proposta de OSR. Delta Green, dando un bo palo a Edge no sentido de franquicias de Lovecraft, ¿no? De Amada. Esos anillos, como decía, e cines tamén, ou se dedican a publicaciones. Agora decís, vamos a entrar na sección de cines porque me parece moi interesante. Lógicamente tamén en fantasía tienen Pathfinder, pero están publicando cousiñas como Drácula vs Killer, vedes que xa ofrecen o PDF, Tabernas en la Frontera, Dinocar, Strix a la Carrera, Escoria Rebelde, estaba buscando aquí Caucho y Cromo. Pues mira, hasta ver, non sabía que tiñan unha bandeja de tiradores de caucho e cromo.
sea, títulos propios e nacionais, ¿no? Aquí está el sistema Roleína. Estaba buscando autor, que no me acuerdo ahora. Vaya, pues ahora non o do... aquí, autor, Roberto Alhambra. Que sabedes que publicou a súa propia web onde traballa os proxectos para podes vendelos a editoriais, ¿no? Pois que Debir entre por este tipo de licencias quere decir que apostan de forma moi importante pola súa sección de rol. E eu sempre pensei que Debir iba pouco a pouco a deixar as súas franquicias morrer para dedicarse basicamente aos seus xogos de mesa, pero se nota que a sección de rol está facéndose forte e están publicando franquicias moi interesantes. Teñemos por aquí os próximos lanzamientos. Lo que pasa é que non sei se, claro, aquí meten os de rol mesturados cos de mesa, entonces igual se dilúe un pouco, porque a verdade é que anunciaron cousas moi potentes. Vedes aquí, ¿no? A liña Único Moria, pero se ve moito xogo de mesa, entonces non é sin selo buscar Warhammer 4ª edición, a las armas, más publicaciones. Tienen o de 40k también, ¿no? A ver si tienes aquí mira, juegos de rol. Teñen a franquicia de The Walking Dead. Teñen a franquicia de Assassin's Creed. Que diré, bueno, son as típicas xogos de rol que non aportan máis que unha franquicia de videoxogo ou de unha serie de televisión. Vale, sí, pero atraen a un sector o mellor de público non tan roleiro, ou que igual non é roleiro e o mellor con isto adquire os manuais e se decide a entrar, como por exemplo tamén el Archivo de las Tormentas, un palazo de licencia que va a remeser os cementos do sector. Como decía tamén o Warhammer 40k, Candela Obscura tamén é un título que gusta moito na comunidade. Entonces ten unha mistura de licencias. Fábula Última tamén ten unha comunidade de xente que gusta, pois non, tipo os videoxogos RPG, tipo Final Fantasy e tal, que este xogo de role evoca. Grindaw Mal non o coñezo, igual que Bendiciones Entrelazadas. Entonces, sendo unha editorial grande con grandes franquicias, mistura tamén publicacións que gustan e caen á comunidade, e algo que a mí me gusta que te permita descubrir títulos novos, non saber, bueno, vou a esperar a que publiquen Candela Oscura porque me parece moi interesante, non, sino que trae a outros e dices, bueno, vou a investigar, por exemplo, eu Block and Tales non o conocía e pois gracias a súa publicación pois xoguei unha partida tamén en El Trastero, que estará próxima a publicarse. E dá servizo ou ofrece material publicado a diferentes sectores da comunidade. Me parece que Debir é unha das editoriais que se está sentando máis fortemente no sector e que pode dar vida a máis publicacións. Podemos ser un pouco máis críticos no sentido de que hai certa deixadez, non, entre comillas, de traducións e tal, pero bueno, eu por exemplo, en cuanto a calidade de publicación, o que lle teño mercado a Debir me parece moi interesante. O que allá melloren a política de PDFs e publiquen PDFs preparados para ser PDFs e así pues que se asienten nas súas publicacións. E aquí está, para min, é a triloxía de grandes editoriais que non surden dende abaixo, vamos a decirlo. Entendedme o que quero decir. Quero decir, son empresas. Son editoriais que se dedican a vender, non? Inda que, pues, seguramente en torno ao seu persoal son roleiros, é xente que sea moito de afición, pero non é o típico caso de un roleiro que es monta editorial porque quere publicar algo que lle guste e tal.
vamos a facer unha transición a unha editorial que para min está entre estes dos sectores de autopublicación que se convierte en editorial con empresa editorial que publica rol, que é Shadowlands. Shadowlands empezou dunha forma bastante pausada, publicando unha triloxía de produción propia para a quinta edición. Empezou a publicar moito de aventuras catuloideas ou de Lovecraft non oficiais a través do sistema de 100, ata que deu o espaldarazo co anuncio de que poden publicar oficialmente para La llamada de Cthulhu. Tamén se fixeron con el rastro de Cthulhu e outra serie de franquicias que foron aumentando o seu catálogo. Entón pasou dunha editorial pequena que sí que se centrou moi claramente en cales son as dúas franquicias principais que venden no rol, que é Llamada de Cthulhu e Dungeons and Dragons, e a partir de aí creceu. A mí me parece que o seu xerente é un profesional, é alguén moi con a cabeza moi ben asentada e sabe moi ben o que quere, é Fran Valverde, e que ten unha política de empresa de produción moi interesante. É verdade que ten certa fama Shadowlands de dúas cousas. Unha é máis cantidade que calidade, entendedeme ben o que quere decir eso. E, por exemplo, o Shadow Shots me parece unha proposta moi interesante que eu despois descargaba continuamente, pero cando empezaba a leer os Shadow Shots ao final veía que tampouco aportaba demasiado, que está moi ben, oye, tampouco vas a exigir algo que de balde. Eu, de feito, algunhas recopilacións dos Shadow Shots as merquei porque me parecía que convenía apoiar esta proposta que é moi interesante. Tamén teñen o da tarifa plana, que pagas mes a mes e tes máis publicacións, máis tipo como se fora un Patreon, non? Pero que ademais iso te permite acumular puntos, entre comillas, ou cartos, se queres, e unha vez ao ano pues pides un título que non leas mercado. Entonces, me parece que é explorar novas formas de chegar ao aficionado que está moi interesante. E que despois de asentarse con estas dúas franquicias importantes de La llamada e quinta edición, pues acaban publicando outras cosas, vedes que xa teñen publicacións de La llamada oficial. Ademais, están facendo mecenazgos en inglés de este material propio, o que les va a dar unha base económica moi importante, porque entras no mercado anglosajón e un mercado moi demandante, ¿no? Que como é lo de La llamada. E depois ten outros títulos como Espada del Serpentino, que é algo que me chama a atención, que é o sistema Gunshow, pero en fantasía. Agentes de la Noche, Fear Itself. Tamén tiene aquí algunas publicacións de autor. Me gusta moito que se teñen volcado en publicar teoría roleira, aunque esa etiqueta esté moi mal. Ensayo roleiro, se queres, ¿no? Como Ser rolero, Hablemos de rol, Damas de corazones, técnicas de improvisación para os juegos de rol, técnicas, consejos y trucos para jugar a rol. Publicaron, ¿no? Aquí no veo que lo teñan. No sé si o teñen por algún sitio por aquí. Que é estas tres non o miro. O ensayo rolero típico pues non lo miro por ningún sitio, A ver si entienda, aparece. Pues non o miro. Bueno, aquí miramos, ¿no? El rastro, el rey de amarillo, Exoterroristas, Estirpe de Dummies, Fairy Self, Kingsmouth tamén, a línea Providence, que é a que vos decía de... Esta eu perquelles todo no seu momento, que era a línea de módulos e aventuras de non oficiais para a llamada, ¿no? Root tamén, Rojo, Raven, Robota, o xogo de Sirius e Senra, que
desgraciadamente non vexo que teña continuidade porque non se publicou nada máis delas. Starport, teoría de rol igual de Strike, Disaction y Tubles otros me parece muy interesante. También tiene cines, ¿qué cines estén publicados? Ah, efectivamente, Enemigos Íntimos, que yo merqué, 8 lanzas también. Y a ver si aquí en teoría de rol está. Aquí está. Pack de guía definitiva para jugar a rol. Se le criticou moito as portadas, que son moi clásicas. Isto tamén leva tamén a recorrer a esa es outra vertiente que vos comentaba antes, ¿no? Sobre as fama que podía estar levando ahora Shadowlands, que primeiro era cantidade sobre calidade, e eso enroca tamén con certa crítica a que se tira moito de IA para ilustracións, non? Bueno, pois son xeitos de intentar optimizar, que eu non vou entrar se é mellor ou peor. Eu creo que ten publicacións moi interesantes. Por aquí estaba, aquí está, mira. Aquí temos o sistema de tarifa plana que vos digo que, claro, vendo anual parece moito, pero tedes que contar que mes a mes, e entonces menos. Tamén Shadowcon teñen organizado esas jornadas propias, ¿no? Para o seu público. Ten un público moi fiel, ten unha comunidade bastante activa e defensora do que publica. E bueno, ten tamén preventas que se alongan moito no tempo. Non sei se teñen por aquí algunha... no, xa están en compra. A mí me chamou a atención un detalle que era Cthulhu City, non o teño... Ah, vale, para el resto de Cthulhu. Que era que unha vez entrei na súa web porque pues, había algún material que me interesaba e o fun a ver en catálogo e non tiña claro se estaba en preventos ou se estaba en material. O sea, parecía que lo pedías e que era un pedido, ¿sabes? Pero non señalaba que foron a preventa. Un detalle aí que me chamou moito a atención, pero bueno, supongo que foi unha cuestión básicamente de asimilación, un error de como publicar a proposta. El Rei Amarillo, ahora que o miro aquí, porque me chamou a atención que se fueron publicando de un en un e non coa caixa que tiña inicialmente. Non sei se ao final a publicaron. Vamos a ver por aquí se está el Rei Amarillo. Onde estaba? Ahora non o vou a topar, xa veredes. A ver, Códice tamén. A mí, eu, por exemplo, o grupo Códice me parecía que estaba moi ben, e é unha mágoa que depois se diluíra porque tiña unha proposta moi interesante. Aquí está el Rei de Amarillo. Vamos a ver. Ah, moi ben. Vale, o sea que foron publicando os diferentes manuais e despois sacan un plan, un pack que é o último, o sea, o terceiro, ¿no? Las guerras, secuelas y nueva normalidad co estuche. E depois o pack completo con 120 euros, polo menos, non cometen o erro que se cometeu no seu día coa triloxía esta de quinta edición, que non va con o nombre inicial, que foi que foron publicando de un en un, e despois cando publicaron os tres era máis económico, entón todos os que publicaron antes pagaran máis. Hai que lle pareceu mal, a mí non particularmente por unha cuestión, que é que ti cando accedes previamente a un material, pois pagas máis por él al final. Si queres agardar o pack completo final que te salga máis económico, non o vas a ter antes. Entón, bueno, a exclusividade tamén hai que pagala. Neste caso, se ti adquires os tres manuais, son 35 euros cada uno, pois son 110 máis os 10 do estuche, 120, que é o mismo que o total. Por lo tanto, aquí podeches ter acceso a manual previamente
e cando chega ao final vale o mismo. Así que, bueno, pues esa crítica que se lle pudo ter anteriormente agora pues está correxida e, bueno, tamén está ben que as editoriais aprendan dos erros, ¿no? Ou das críticas que teñen recibido no pasado. Sí que é unha mágoa que polo que vexo aquí o estuche, non sei se se mira, a ver si penso que non. No, bueno, sí que se ve que é un estuche, basicamente, ¿no? Vos comentaba nun vídeo anterior sobre Trophy Dark que al final non se publicou. Non sei como resolveron, porque eu le preguntaron unha vez a editorial con outra triloxía previa que iban en estuche, como iban a resolver el poder enviar esto en paquetería sin que o estuche se danara, porque claro, iba a quedar, hai un oco aí e no transporte, porque supongo que cubrirán con papel de estrazo, un tema, un corcho, alguna historia así, para que evitar que se deteriore. Pero que vos quería decir era que no manual, na publicación original, este estuche realmente era unha composición da pantalla. Entonces ese factor se perdeu, ¿no? Non hai esa cuestión. Pero bueno, que a cuestión e a conclusión con Shadowlands é que unha editorial que empezou estratégicamente de xeito bastante prudente, conseguiu pouco a pouco facerse con un nicho, con unha comunidade que a iba apoiando, e foi dando pasos empresariais, profesionais, eu incluso diría, que lle permitiron asentarse nunha comunidade dun xeito bastante solvente, sin entrar en polémicas e conseguindo indo publicando. Agora se le podría criticar un poquinho que publican demasiado e que teñen moito en espera, pero o feito é que é unha editorial de garantías. Unha editorial de garantías que ten o seu público, que o seu público lle merca o que les venden, e non me refiero que merquen o que les venden literalmente, sino que eles teñen un concepto e unha política que hai xente que a acepta e a compra, ¿no? A asume, a outra xente que non, pois moi ben. Para eso temos a variedade, ¿no? E Shadowlands, pois a través de Flama Verde e o seu equipo, mantéñense firmes na publicación de material. E esta para mí é a editorial que marca a liña entre editoriais profesionais e semiprofesionais que teñen moi presente a rentabilidade e teñen políticas encaradas a iso, coa liña de editoriais que son aficionados ao rol que se meteron a editores. E con isto pasamos a... Perdón, que non o tiña marcado aquí, de Hills Press. De Hills Press, que sabedes que é a editorial galega levada ao fronte por Víctor Romero, un streamer de partidas de rol bastante reconocido. Naceu aí a súa fama en publicar e streamear en Twitch partidas de rol dos pioneiros. Hai moitos antes, lógicamente, tal, pero que surden desa fase primixenia pre-pandemia, na que o rol online empezou a ter presencia, non? Esos primeiros pioneiros, non? Tamén baseado no seu propio Discord, con unha comunidade moi entregada, que lle merca tamén, como vos dicía antes con Shadowlands, que lle merca a súa política, unha política diferente, baseada sobre todo nas publicacións de títulos indies. Eu penso que cometeu un erro no seu momento de tirarse a licencias
moito máis mainstream, no? De un mercado que non era o seu, e iso que provocou certa frustración, como pode ser para min o caso máis relevante, que es Mago el despertar, que es Mundo de Tinieblas, ¿no? Bueno, a derivada de Mundo de Tinieblas, ¿no? Sabes que, bueno, hai como a escisión e que, bueno, porque Víctor Romero ten unha personalidade moi potente, moi confrontada, ¿no? con que pode ser a política que dá bien, ¿no? De como os decía antes, como Shadowlands, de non meterse en grandes líos, sino en alguén que confronta e que di as verdades como as pensa, e, bueno, pues eso pues, pode xerar cierto malestar, pero que, bueno, a mí eso non, como decía con cualquier outras políticas previas, non me parece relevante. Me parece que sí que se pecou no seu momento de certa inocencia con algunhas relacións persoais, pero, bueno, eso non ten nada que ver con o seu catálogo de material. Vamos a ver aquí a tenda. Agora mesmo The Hills Press na súa web só vende PDFs, e se queredes, como vos ponía aquí na portada, se queredes os libros físicos, vades a oficialmente o lugar onde se pode mercar físicamente todo o catálogo de The Hills Press, en Tesoros de la Barca, lógicamente. Vos o podedes pedir na vosa tenda online ou física, e poderán ofertalos se os seus distribuidores chegan a esa tenda. Ten actualizada a web. Me sigue pareciendo un pouco caótica a proposta de catálogo todo según saliu, por onde saída, ¿no? Por exemplo, que te ratas la paredes, tes aquí fe, pero si quieres buscar la Fundación Bauman, pues, o la frecuencia Bauman, tes que baixar hasta aquí, no, está todo unido, non? Hack the Planet, un Force in the Dark, pues está ao lado do Ninorauta. Trophy Loon está aquí, pero Trophy Gold, bueno, non está, pero Trophy Dark tens que ir máis para atrás. Iron Sword, Old School Esencias tienes aquí uno, pero tienes aquí outro. Está ao lado do Mago del Despertar. Sabes, que non ten moito, que isto pode estar ben como unha línea xeral, pero debería de ter aquí un índice, non? De orden, para ver que se eu quero buscar eu que sei, vamos a ver, The Veil, pois que teña un sitio onde buscar, non ir páxina a páxina hasta que me aparezca aquí The Veil, non? Por exemplo, aquí non está. The Veil supongo que estará cara ao final porque foi das primeiros que se publica. Pois mira, na última páxina, aquí está. Non, pois é un pouco, pero vas aquí de Veil, pero se eu entro aquí parece que é o único que de Veil que hai é isto, pero non é certo, porque hai dúas publicacións máis que estarán por aquí, e si saen, que non aquí, mira, de Veil Cascade e Veil 404. Pois eso é un pouco que me parece un pouco caótico a nivel de publicación. Se lle achacou tamén no seu momento non continúa de líneas, cuando pois es que realmente do que el publica moito material indie e que non teñen máis publicación. Por exemplo, Sed de Sangre, pois é Sed de Sangre, e Codisonantes. En la Oscuridad non ten máis publicacións. Forcon and Blood publicou máis de lo que publicou a línea original. De feito, creo que hai unha segunda edición ou un segundo mecenado original no que La Corona de Sangre se publicou. Death of Night ainda sacou un complemento de historias para non dormir con escenarios propios que non tiña Death of Night, e Death of Night non sacou nada máis. Hermanos de Sangre, pois é unha produción propia que non tivo continuidade. Aquí sí que podemos decir, pode haber sacado unha máis línea de publicación, sí, pero se a éxito de ventas non cumpliu, pois non. Liminal sí que ten publicado todo o que se publicou originalmente, así que non ten máis que decir. En Kids on Bikes sí que Strange Adventures volumen 2
non o publicou, pero unhas desavenencias co licenciatario original. Tamén é verdade que esta licencia foi un traballo conxunto con Bastión de Mundos, e Bastión de Mundos pois cesou de actividade ou non traballou máis ou non publicou máis cousas desde esta publicación, e non tivo máis. A Las Vegas é un produto único. John Carter de Marte sí que ten algunha publicación a maiores, creo que ten tres suplementos de ambientación, pero tamén é certo que o pack John Carter de Marte e Fantasma de Marte, que é o manual básico máis unha campaña, xa ten dabondo para xogar, e é a única campaña que está publicada oficialmente, o sea, por Modicius. Non desenvolveu máis a línea que isto. Está clara que a franquicia principal de The Hill Press é Ratas en las Paredes, e outras publicacións como, bueno, Old School Essentials sí que sacou bastante material, non sei que nivel de ventas ten. Trophy Dark o publicou antes que a propia editorial original, como decía nun vídeo anterior. Temos outras, bueno, pues, Los Pecados del Padre, Long Haul, Pertelurians, Call of Cthulhu son títulos únicos. E Blackshore Hack é unha mágoa, porque para mí Blackshore Hack pudo terse publicado como extinción a través dun mecenazgo nun xogo de rol moi económico, en torno a 20 euros, e desbloqueando o que se desbloqueou en extinción, que é Vida, que son diferentes módulos de publicación de autores españois. Pues en Blackshore Hack pudo facerse igual e sacou uno directamente á venta, porque extinción, sendo un dos mecenazgos de maior éxito da historia do rol en Berkami, quitando o que vos decía dos mecenazgos de non solo rol, xenerou un mercado do barato, de entro porque é unha ganga e despois me poño a xixir e provoco unha serie de desgaste de traballo emocional a quenes levan unha editorial que, como vos decía, é unha editorial que xurde da autopublicación, de un aficionado que quere publicar títulos que ve que non se publican por as grandes editoriais, que pues acaba xenerando pues un efecto dominó, que é pues como son moi exigente, pues a outra persoa decide que va a cambiar a súa forma de facer as cousas porque quere ganar saúde. Me parece moi ben, e bueno, pues e hai quen cree que pode facer mellor. Lógicamente o mercado libre pode actuar como quere. E despois temos por aquí as últimas publicacións. Ironsworn tamén foi outro mecenazgo que provocou moito desgaste a editorial. É un xogazo, é unha publicación que vale cada euro que se pagou por el, pero é verdade que tuvo moito atraso, pero que si colledes, a mí é unha mágoa porque cando fixen o paquetiños non me puden facer cunha copia física do Ironsworn original, pero se podedes o Ironsworn original e podedes buscar unha reseña en YouTube se queredes do Ironsworn original a este Ironsworn, es que a noite e o día gañamos un montón con esta publicación, e é un xogazo. E si se chega a unha editorial a publicar Ironsworn sin tocar nada da maqueta e do arte original de Ironsworn, non tendría nin nome aquí. É moi lamentable esa publicación para un xogazo como Ironsworn, pero bueno, son cousas que pasan, e eso pues Víctor supongo que terá aprendido. Mago de Despertar foi un golpe de realidade. The Hill Press quiso facer un paso, que vos decía, a estrategia que tuvo Shadowlands, ¿no? De empezar modestamente e chegar a convertirse en unha editorial máis estilo clásico, unha editorial empresarial, non? Pois aquí fracasou, eu penso porque The Hill Press é unha editorial con moita personalidade,
con un público moi fiel, un sector base de xente que merca, como vos decía con Shadowlands, non mercar de pagar un produto, sino que merca a filosofía da editorial, e as grandes títulos como Mago non encaixan en esa filosofía. Curiosamente, despois sí que encaixou máis en Actum Cthulhu, entendo que tamén por a línea Primixenia, todo que teña pulpitos vende muitísimo máis, e con non nos sale aquí con Fallout. Pero Fallout, claro, ten unha base de videoxogo que é moi potente. Para min, que vos decía, me encanta o 2 de 20, que de Eclipse tenga Actum Cthulhu e teña Fallout me parece impresionante. O que me parece unha mágoa é que estas dúas franquicias sí que son a típica franquicia que ten que ter continuidade. Hai unha línea editorial, non vos digo en Actum, eu teño un montón de material en inglés de Actum Cthulhu e teñe para publicar, eu non sei se penso que ten unha produción de publicación de un módulo por mes. Despois nos agrupan, ¿no? en un manuales, tiene tamén aventuras cortas gratuitas, pero van agrupando e depois se publican en físico, ¿no? Tienen campañas para salir Sombras de Atlántida, pero Víctor sempre dixo que precisa que haya un número de ventas, e me parece lógico, ¿no? Para que se sea rentable, ten que haber un número de ventas mínimas para que unha línea se manteña. Venderá 500, 400 exemplares Sombras de la Atlántida? Eu agardo que sí, porque os títulos que vienen despois eu xa os teño en inglés e probablemente pues, os traduza e pouco me importará, pero bueno, estaría ben que me fixeran o traballo así tamén pois terlo en físico, ¿no? Pero me parece que Actum Cthulhu sí que pode ter vida. E Fallout veremos, porque bueno, Fallout ainda ten o respaldo tamén da propia serie de Amazon que ten continuidade do tempo, así que pode ter unha base aí dun público non tan vencellado a esa base que vos decía de público fiel de Eclipse Press. Para min a clave é que a distribución. Actum Cthulhu e Fallout ten que chegar moito a tendas onde as distribuidoras teñan que vendelo. E despois temos a verdadeira franquicia que le dá vida e que lle deu o éxito a The Eclipse Press, que é Ratas en las Paredes. Está moi ben que se haya abrazado, ¿no? a Ratas en las Paredes hasta tal punto que The Eclipse Press publica máis que o propio autor de Ratas en las Paredes. E temos la frecuencia Bauman, aparte de todos os módulos que se publicaron na Macenazgo, e Fe. E hai algún material máis que parece que está en traballo. O futuro de The Eclipse Press é incierto porque está moi vinculado ao propio Víctor Romero. Agora, se non o sabedes, vos digo, pois agora é pai, ten o seu traballo, ten a súa familia e ten a súa editorial. E todo, pois, desgraciadamente non pode ser. Eu moito me temo que no medio plazo, igual non corto, o sea, non este ano, ano que ven, o mellor, quizás o ano que ven, poda a noticia roleira relacionada con The Eclipse Press esa que The Eclipse Press vende as súas franquicias a outra editorial, e esas se podrían ir sacando. Por exemplo, Actum Cthulhu e Fallout para mí son dúas licencias que Debir podría explotar dun xeito moi importante. Que pode ser ese momento? Non o sei. Que Víctor pode continuar coa súa editorial 2, 3, 4, 5, 10 anos máis? Tamén. De Eclipse Press como o río Guadiana. Aparece, desaparece, pero ao final vai un pouco polos impulsos do seu promotor e pois é a súa personalidade. De Eclipse Press te saca Actum Cthulhu e de súpeto te saca Public Access. Por qué? Porque le gustou e Víctor decide pues, facer a traducción a maquetación directamente e xa está, ¿no? Entonces non hai criterios de rentabilidade, non hai criterios de dar contas a accionistas, sino que é un criterio de
me gusta ver isto publicado, falo co autor, o autor me dice que sí e quero facelo con unha calidade acorde ao produto. E eso me parece unha política moi interesante que eu merco e que ao que estou moi arrogado porque, como decía no paquetiños anterior, codo que Vítor ten uns gustos moi semellantes aos meus en cuanto a buscar cousas diferentes. Así que veremos cal é o futuro de Hills Press e para min, polo menos, que tenga longa vida porque nos trae cousas que non sabíamos que necesitábamos. Así que teña moita sorte. Pasamos a outra editorial. Xa nos quedan solo dúas máis dentro do que eu considero o núcleo duro de editoriais de rol. Despois hai outras pequenas, xa que eu xa tería máis aí no que é estrictamente autopublicación, o sea, un grupo pequeno de persoas que publican. Hai despois algunha máis e quizás faga un segunda parte desta análise de roleiras, aunque sabía que me estou alongando, xa levo máis dunha hora aquí, así que imos a rematar con el refugio e despois con Cursing. El refugio de Riope, que tamén ten a súa coletilla, ¿no?, de All the Little Lies, a editorial de Pepe Pedraz, que sabedes que eu sou moi fan e que lle merco todo o que publica porque o autor indie español para min de referencia. E non podo deixar de falar del refugio de Riope sin isto que tedes aquí diante, que para min é a notición de 2025 ou 2026, que é que van a publicar Morkborg. Morkborg é unha editorial, un título, unha franquicia OSR de moita zona no ámbito anglosaxón, incluso no ámbito do OSR hispano, no que hai moita xente que mercou na súa edición en inglés e que era complicado de ser publicado porque se bichedes, por exemplo, Bas Green, que publicou de Hills Press, é unha maquetación de moito arte. Entonces, claro, os textos forman parte do arte. Entonces, se tes que traducilo, tes que mudar a arte. En Bas Green, eu, cando tuve o PDF, non vos quero enganar, pero creo que cheguei a arquivar un 100 de tipografías diferentes, de arquivos de tipografías, de TTFs, non? Porque cada páxina é unha maquetación diferente. É un anti-normas de maquetación clásica, pero é eso, é arte puro en cada páxina. E Morkborg ten eso, é un OSR gamberro, sucio, non? Escuro, que ten un mercado moi importante. Veo que tamén que van a publicar In the Scar RPG, Master Edition, que eu descoñezo esta franquicia, pero bueno, lo temos aquí publicado. Outsiders, de Luis Montejano, e vedes aquí All the Little Lies. Me encanta que saque nova edición de ellas e de la cocina. Tedes na canle de Dame Rol Dime Friki partidas miñas de ellas e de la cocina. Para mí ellas é un xogo de referencia, me encanta. 7 días de travesía e ellas para mí son os dos títulos mellores de Pepe Pedraz, e ellas é un restyling, unha forte inspiración de Mesairá. Estou eu estes días me sae follow e non é follow, bueno, pues si me sae, vos digo donde cale a inspiración. Si o atopo por aquí, vos lo digo, pero non Microscope.
é un restyling ou unha forte inspiración en Microscope, que é o como le chaman a Microscope, no? O xogo de rol bueno, Fractal. E que é o xogo de rol Fractal? No, pois é unha que non é un xogo de rol lineal, quero dicir, cando nos xogamos unha partida de rol, no? Pois empezamos no presente e vamos cara ao futuro, no? Podemos ter unha estrutura de flashbacks, como pode ser nos Force in the Dark, no? Pero en Microscope en ellas a proposta de estrutura é que facemos unha línea temporal, sabemos como empieza, como acaba a historia, e o que vamos a facer é dúas líneas. Unha que é a temporal, donde podemos describir que sucede, ¿no? en cada ano, e é un perfilería xeral, no? Pues na historia, por exemplo, podemos ter 1976, Guerra Civil, ¿no? Pues eso sería un punto na línea temporal. Pero despois generamos escenas en cada unha desas líneas temporales. Pero esas escenas non son lineales, quero dicir, eu podo establecer unha línea, un feito histórico nos personaxes, porque non ten que ser histórico global, ¿no? En un ano, pero despois no seguinte turno, pois dun ano máis para atrás, e depois no seguinte turno, pois vou a facer unha escena de algo que deses puntos históricos de 4 ou 5 pasos máis adelante ou máis para atrás, e vas creando esa historia hasta que fas a resolución final. Por eso é fractal, ¿no? Porque vas en cada punto que vas facendo vas facendo súas derivadas e vas creando como un árbore da historia. E ellas tal cual eso. O facilitador, que non ten por que existir airadamente, poden ser xogar dúas persoas, pero bueno, a mí me gusta moito traballar de facilitador e que dúas persoas fagan de cada unha dos personaxes, ¿no? Que son a relación de dúas persoas ao longo do tempo, nacen e morren ao mesmo tempo. Ese rol emocional, de aí que le chame cargado de emociones a maior parte das propostas de Pepe Pedraz, que a mí me encantan, exploran outra línea, unha línea máis sentimental, máis que ven aquí de dentro, non? E que a mí me gusta pois experimentar, e que Pepe o fai de maravilla. Aparte me parece un bo tipo, e a mí eso, pois a boa xente me gusta tela preto, e a mala xente, pois cuanto máis longe mellor. Espero que comulguedes con esa filosofía, porque vos va a facer máis felices, a verdade. E bueno, pois El refugio de Riope é para min a máis clásica definición de editorial indie. Publican cousas que nadie publicaría, casi diría que a editorial que navega ou que nada en Itch.io, ¿no? Tamén tedes por aquí, creo que teñen unha cuestión tamén vencellada a Itch.io, ¿no? Laboratorio de creación en Itch.io, mirades. Aquí ten, ¿no? Lugares e Hambres, unha conde desesperada. Esta é unha publicación de Pepe Pedraz. Bled Jam, la comunidad hispanohablante. Quer decir que navega nesas publicacións, por estes trípticos tipo Breathless. Publicou tamén World of Fantasy, que é unha proposta hispana dun sistema de fantasía lixeiro, Mouse Ritter e tal. O sea que é unha editorial indie. Está claro que non traballan ves aquí te da a página de Itch.io, del refugio editorial. Solo publica, le están preguntando a alguien si publican en inglés y le pone que no, que en español. Y o que vos decía, que El refugio de Riope é unha editorial que estou seguro que cando se presenta a posibilidade de unha publicación non se está pensando no rendemento económico, sino que se está pensando en esta proposta interesante. Estou seguro de que hai xente que va a mercar
E si pouca xente le va a interesar, esa xente sí que merece que teña este produto. Por lo tanto, que temos que facer unha tirada cativa, 150, 200, 300 exemplares e vendelos a un precio un poquinho máis caro de lo que debería de valer un produto si tuviera unha tirada de 1000 exemplares e se imprimiese en China. Vale, sí. Se le achaca a veces al Refugio esa cuestión de que sus produtos son caros. Eu non o creo. Eu creo que e podemos verlo aquí na tienda, tiene un producto acorde. Vamos a ver, Peloton Wear, podes decir, vale, es que é un tríptico. Sí, é un tríptico que vale 10 euros. Vale, ¿cuánto quieres que valga? Sabedes a miña política, no, de valoración de precios, ¿no? 5 euros sesión. Pues vale, Peloton Wear, si teño 2 sesións, xa me vale. Vamos aquí, manual más PDF, 10,90. Solo manual, 9,90. Por 1 euro. Tes o PDF. Vale, que non teño solo PDF aquí, ¿no? Vale, por 9,90. Si xa cho mandan, ademais. ¿Sabes? Es que ¿qué máis queres que valga? ¿Qué quieres que valga? 5 euros. Pero si solo un PDF en Itch.io te cobran este mínimo. Non é caro. Vamos a ir a outro Revoluciones, a última publicación de Pepe Pedraz de Cargado de Emociones, que este está moi interesante. Vai a haber mesa e vamos partida en Dame Roll y Dime Free, que seguro. Manual más PDF, 18,90. O que vos decía, 4 sesións. Realmente, mira, 15,90 sin o PDF. Eu, sabedes que sin o PDF non podo vivir, o sea que 18,90. Que máis? Que menos? Que algo teñen que percibir os creadores deste manual, non? Estamos falando de que a mellor igual non sei que tirada ten, que pode ter esta pero poñede que son 500. Temos que quitarle o coste de produción, temos que pagar ilustracións, temos que pagar os creadores, temos que pagar os envíos. 18,90 non é caro. Entonces, si queremos ter un mercado de rol que non só publique mainstream, pues este prezo a mí pareceme moito máis que razonable, a verdade. Agora, se hai alguén que quere ou que cree que pode publicar rol por menos de 16 euros un manual en A5 tapa blanda, pois adiante, que o faga. Veremos que tal lleva e si a comunidade o apoia, pues enhoraboa. Pero por menos de ese importe, sin tirar de IAS e demais, va a ser complicado. Entonces, pareceme unha crítica superflua que non le va a impedir al Refugio continuar publicando o que lle gusta. Vamos a ver Morsborg, que tal lle sae. E vamos a ver tamén Index Card, porque é algo que eu non coñezo. Número de seguidores entre creadores e jugadores de juegos de rol D&D. Su autor, bajo el sello Hammer Games, ha ido haciendo crecer este proyecto que empezó sobre tarjetas de índice, las fichas rayadas de toda la vida, de ahí su nombre. Esta nueva edición, la Master Edition, incluye los principales libros publicados hasta la fecha en un solo volumen. Con el sistema de juego de reglas D20 simplificadas, una guía de jugador, el acabado capítulo a modo de caja de herramientas para los DJ, los monstruos, el tomo de magia, las numerosas tablas de botín y las 5 habitaciones principales. El fantástico mundo de Afghan, la ciencia ficción planetaria de Warshall, el Weird West de Ghost Mountain, los superhéroes de Vigilante City y el mundo prehistórico y helado de Blood and Snow. Nivel de mantín en ventas en Drive-Thru RPG. Será publicado en las mismas calidades que la edición original de Warhammer y Modifius. Este semella un produto moi fora do que vos decía eu da base de
de refugio. Vamos a ver como lles vai con esta aposta, pero bueno, me parece un cambio de paradigma para el refugio bastante interesante. Pues nada, vamos a concluir xa, que nos vamos a moito tempo, xa a min particularmente xa se me está facendo tarde, que vamos a matar con Curse Inc. Curse Inc é unha editorial tamén que moi ben sellada aos seus promotores, tamén autopublicación. Empezaron con mecenazgos moi resultones, moi efectivos a nivel de moito material e bueno, e moito material e precio económico, ¿no? Collendo unha base de xente bastante fiel tamén, con un ritmo de publicación máis ou menos estable, pero tamén é verdade que José Rana pues, tuvo unha serie de problemas de saúde que les impediu continuar con ritmo de publicación. Depois tuvo unha serie de colaboraciones tamén con Colmena de Papel. Colmena de Papel al final deixou de publicar tamén toda esa línea de propostas indies. E bueno, depois tamén tuvo unha pequena aí flirteo con publicacións sin PDFs que a min particularmente non me convencía demasiado, pero bueno, publicaron inicialmente en mecenazgo, bueno, agora se me ven revoluciones e non é revoluciones, e ahora mismo pues non me vamos, déxame buscalo, que seguro que atobo por aquí. Camaradas foi a súa primeira publicación, un PBTA moi político, un xogo de rol revolucionario de WM Hackers que plantea pues eso, a mesma temática que revoluciones, ¿no? Pues un grupo que xenera unha revolución. Y bueno, pues con eso se dio a conocer José Ranea y Gaisca Gómez a través de esta editorial, Curse Inc. Y despois empezaron a publicar, vedes aquí os últimos publicacións. Never Going Home foi un mecenazgo tamén que o petou. Calidades económicas, tan é verdade. Inicialmente, pois Camaradas era tapa blanda con solapa, e despois Never Go Home tamén foi tapa blanda con solapa, pero bueno, por todo o que te ofrecían, e tedes os paquetiños roleiros para miralo, porque eu entrei nese mecenazgo, Never Going Home, que permitiu facerse un nome, non? E a parte de aí, pois, empezaron a publicar. Que pasa? Que eu creo que Cursin cometeu unha serie de erros que le estraron un pouquiño. Tuveron algún problema de traduccións complexas. Eu penso que non que foron traduccións con unha corrección deficiente, o sea que precisaba como unha segunda corrección, e eso lastrou un pouquiño a outras publicacións. Para min, Quietus é o xogo de referencia de terror para one shots, é un libro imprescindible polo precio que ten. Mira, o ten en desconto a 23,75. Tamén é verdade que Quietus unha vez que o tedes, as reglas son caben nunha páxina, pero o manual é moi interesante porque ten moitas referencias para poder inspirar. E Broken Compass me parece tamén outra publicación interesante. Xa verades o deseño que ten, ¿no? Como de carpetita, o sea, de libreta de notas de Jones, básicamente. Para un xogo de rol de aventuras que está moi ben, moi cinematográfico. Tamén publicaron Spire cos seus complementos, tamén Heart, que é
o spin-off de Spire, ¿no? Pero pues tenía esta línea de cines como Night Rain, que estaba muy bien, o Palanquín, que a este foro donde vos decía que no publicaban os PDFs y me parecía unha tara, porque, joder, si quieres xogar en online, necesitas os PDFs. Apocalipsis, The Happy Apocalipsis of Earth me parece unha auténtica xoya de un PBTA sobre historias de terror en parques de atracciones así tétricos y tal, ese terror oscuro, a ver, que tanto público ten, non? Monster of the Week, un clásico PBTA do terror tamén, que non estaba publicado aquí. Curiosamente, solo estaba publicado en catalán, non estaba en castelán, con unha estética polémica, con estas ilustraciones de Amorao, pero bueno, se colledes o manual original é terrible o arte, o sea que tampouco persedes. Nibiru é un xogo con unha proposta moi interesante, un sistema tamén moi chulo, que non ten moita continuidade, pero está moi ben. Eu utilizo unha partida en xornadas e se pasa moi ben. Night Rain, un uno contra uno, o sea, director con un xogador moi interesante. E despois se meteu unhas licencias Cursint. Eu entendo por eso, por a necesidade de que unha editorial ten que ter unha serie de publicacións periódicas para poder pervivir no tempo, ¿no? Que como foi BioWolf, que tuvo dos mecenazgos que non funcionaron moi ben. Mask sí que aguantou o tipo e ten aí un público tamén interesante, ¿no? Porque es moi asociado a moda, pues, con series como Invencible, ¿no? O como incluso o spin-off de The Boys, ¿no? Que son superhéroes, pero desde o punto de vista de adolescentes, ¿no? Entonces tiene aí una temática que pueden tener un público. Pero Lex Arcana, por exemplo, sí que eu tive visto bastantes partidas online de Lex Arcana, pero non tuvo moito despegue e un manual caro, ¿no? Porque sabedes, mira, Les Arcana, manual básico 50 euros, la enciclopedia arcada 45, Misterios del Imperio 35 y a pantalla 20. Al final sumas y son máis de 150 euros, ¿no? E agora, por aquí non sae, pero vamos a ir ao seu último mecenazgo, vou me ir a súa web, o sea, web de Berkami, que é Brancalonia. Unha temática de fantasía, espagueti fantasía, ¿no? Lo identifica, ¿no? Canallas, tunantes y diversión. Unha proposta dun setting, ¿no? Dunha ambientación para quinta edición, que non está tendo demasiado éxito. Mira, le quedan 28 días, se va 59 achegas, 4.145 de 8.000. É probable que acabe saindo, pero sabedes que estamos en números moi cativos, ¿no? 59 achegas, un manual que sae o manual en 39 euros, non é caro, pero ten o seu bestiario en 44. Si vamos a manual básico, monstruos e o suplemento son 80 euros. Tuvo 75 na súa, supongo que sería no Early Access. Requiere unha inversión para unha temática tan de nicho, podo decir, ¿no? Un quinta edición que eu entendo que é un setting, por lo tanto precisa o SRD, ¿no? Sí, porque habla de nuevas reglas, tal, igual que el Señor de los Anillos para quinta edición de Mundo de la Tierra Media, pues un poco igual, ¿no? Entonces, que está en... Aquí tenemos a José explicando con varios vídeos, tamén a Mamorre Pacheco, que está tendo Cursing un atranco no sentido de que está sacando títulos que non están tendo moita repercusión. Está movéndose en unha línea de apoios moi cativa, quizáis porque adolece
de unha base fiel, como vos decía, o que podía tener a lo mejor Shadowlands ou de Hillspress. Entonces le costa moito ter unha base sobre a que arrincar. Por exemplo, de Hillspress, cando foi algúns, e algúns tuvo bastante complexos, pero deu sacados todos, ¿no? Pero esa base de 100, 150, 200 persoas que máis ou menos le adoitan entrar a todo o que propoñen, le permite que unha base mínima rentable, en este caso, como podedes ver, pues en torno a 100, 120 persoas poden facer viable a publicación de Brancalonia, perdón. Pois cosí non dá chegado. E ao mellor, espero, agardo que non, que acabe con isto e o poda publicar. Pero apunta case máis a como Beowulf, que vai a ter que plantar este mecenazgo e volver a sacalo, ou mejor sacalo directamente a tendas. E eu penso que son por dos motivos, por lo que vos decía. Primeiro, porque non ten unha base sólida de comunidade que os apoie, e es que algunha ten, pero quero dicir que non é tan activa como pode ser a que vos comento eu de Shadowlands ou de Hillspress. E despois que tivo unha serie de trancos que a xente non lles pasou. Que algún atranco desos pudo ter algún editorial e non trascender tanto, eso é verdade, tamén. Que igual é moi crítico. Por exemplo, na publicación de Heart tuvieron foi un erro, menos mal que se pudo solventar rapidamente, porque parece ser que enviaron os arquivos sin corregir a imprenta, e cando nos chegaron os arquivos, os que empezaron a lelo, había ciertas incoherencias en cuanto ao texto. Menos mal que se pudo corregir e os datos se modificaron, pero tamén é verdad que hai houve certa carencia de corrección en algúns títulos que se llevaban certa confusión. Para min non son graves, no sentido de que estamos falando de autopublicación, de uns textos que non te impiden para nada desenvolver as partidas, e que é algo que mellor é directamente un criterio sobre o que traduce, pues que pode entenderlo dunha forma, e igual dándolle un poquillo máis de volta se pode adaptar máis ao noso idioma, ¿no? Eso pudo xerar cierta desconfianza, e entón, pues que non se apoie tanto. Eu penso que de manos de José, os títulos que traen son interesantes, pero tamén hai outros que penso que non tienen tanto interese e que los puede lastrar un pouco, como por exemplo Beowulf ou para min Brancalonia, que pode haber un público que teña, pero que mellor esos son os títulos que o público que les pode interesar, o mellor se accederon a ese produto en inglés, e entonces agora pues o sector, e con isto xa vou a ir concluindo, hai 2, 3, 4 anos este tipo de títulos estarían arrasando o mellor Brancalonia en 2020, tería agora 15.000 euros tranquilamente, pero que ahora hai un cansancio, unha acumulación tamén de material, de propostas, que fan que estos títulos pues non sean tan atractivos, porque non son tan diferenciais co que xa temos. Por exemplo, pues decía antes, ¿no? Pues no paquetiños anterior, Public Access ou The Job ten unha proposta diferente e é un produto que vale 20 euros. Básicamente, con completar un pedido de algo que estás pedindo en Tesoros de la Marca, xa cho levas. Brancalonia é diferente, é un manual moito máis extenso. Claro, publicaces eu me lo unha tarde. Brancalonia me requiere unha serie de partidas, tal. O que vos decía sempre o que xa vos dicen neste mismo vídeo. Vamos aos prezos
amortización, non? Si 5 euros sesión, pois aquí necesito 16 sesións para amortizar esta inversión. Pois iso quer dizer que vou a ter que estar nunha campaña. Cantas campañas podo ter eu en cola? Eu tranquilamente vos podo decir que entre 5 e 10 cousas teño na cabeza para facer unha campaña. E ao final que fago? Me meto en one shots ou en propostas que non me leven demasiado tempo. Por suposto é a miña posición particular, pois por as miñas circunstancias personales, a miña idade e o meu desenvolvemento ao longo dos anos. Pode ser o voso? Non o sei, quizás vos sodes máis de xogar quinta edición e Brancalonia vos interesa moito máis. Pois se é así, entrade en Berkami e apoiade a Cursin para que salga esta proposta. Non é o meu caso, entonces pois sinto moito, me dá moita mágoa porque a mí me gusta apoiar editoriais levadas por boa xente e José o é, e por mí eu entraría, pero non estou en situación de poder apoiar esta proposta, non así como outra que, por exemplo, eu Quietus le compraría un cada mes, porque me parece super interesante. Pero é verdade que desde Quietus e Broken Compass as propostas que teñen levado adiante Cursin non casa tanto cos meus gustos. É unha mágoa, eu creo que acabarán sacando algunha cousiña máis interesante e Cursin, e concluo xa con este vídeo que se nos va a casi que 2 horas, que Cursin ten que buscar o seu espacio na industria roleira para que os seus produtos tengan isto, si non pode verse moi lastrado e quizáis teña un destino non agradable, non? E ao final estamos xa a conclusión final sobre este vídeo, que é o panorama actual a abril de 2025 das editoriais roleiras, que non estamos na época, na punta do éxito. Estamos tras un punto de inflexión no que se baixou e se rebaixou o mercado, donde non hai compra porque sí, sino que agora o aficionado de rol merca o que lle interesa e non ten esa ansiedade de se non o pillo agora vou me quedar sin el, mira para a súa estantería e ten unha planificación de tempo e partidas que co que ten cubre perfectamente, e salvo que a proposta sexa moi concreta e moi atractiva, vai ser complicado atopar un espazo. E esa para mí é a conclusión. Cada editorial ten a súa personalidade, busca o seu público e ten que alimentalo co que lle demanda. Se intenta alimentalo con algo que non está demandando, o máis probable é que fracase. Así que esa é a miña conclusión. Máis adiante vemos como evoluciona esta situación. Si vos, de todo o que falei, creedes que hai algún matiz que debades aclarar, vos convido a que nos comentarios poñades o que sexa preciso e ensinar o debate que sexa necesario. Pero bueno, estas son as miñas conclusións logo de navegar por as diferentes webs do que para mí son as principais editoriais de rol no mercado hispano. Sé que me deixo algún atrás. Si creedes que merece a pena mencionar algunha que se me haya quedado no tinteiro e que deba facer un vídeo sobre el, poñedemo tamén nos comentarios, que eu estarei encantado de facer unha sondaxe sobre esas editoriais. E nada máis, como sempre vos digo, nos vemos nas mesas e se non nas pantallas. Un saludo.